Creo que hai, tanto na exposición de Rosario como na túa, elementos moi importantes para reflexionar, tamén espero que para debatir, e para aprender algo para o futuro, para tamén servir de balance destes 40 anos, que é o motivo que nos reúne aquí. Ainda que o Consello non é o responsable de todo canto se fixo nos 40 anos, pero foi espectador e actor privilexiado destes 40 anos no ámbito da cultura, non? De modo que todo creo que encaixa ben, non? Entón, se abrimos creo que podemos media hora ou menos, dado o número de asistentes, eu creo que vai sobrar de media hora, pero se hai algunhas preguntas, eu creo que tamén porque a calidade das intervencións foi estupenda, e, por tanto, creo que merece ser recompensados co noso debate, as nosas preguntas, non? Non sei se... Non empezo por ti, Uche, porque eu xa sei que vas a falar. Non, digo, vas a falar ou dou a palabra a outros, porque... Ti mandas? Non mando nada. A ver, por favor. En primer lugar, parabéns aos dos intervintes, porque foron moi esclarecedoras as vosas intervencións. A última, moi técnica. Teño un par de preguntas para os dous. Vou empezar por Rosario. Vamos a ver, tiña a dúbida de se ibas a falar da Cidade da Cultura. Tiña a dúbida de se ibas a incluir nese repertorio. Sí. Quedou aclarado que incluiches, entón xa... Pasa que non pude falar. Obvio a pregunta. Entón vou ao tema das bienais, as bienais de Pontevedra, non? Por que desapareceron? É dicir, enlazando isto tamén, por exemplo, as exposicións de pintura que habían aí non moitos anos aquí en Santiago, que promovía a Xunta, de autores, etc., que facíanse normalmente na Casa da Parra, etc. A Casa da Parra, que era pertenecía á Xunta de Galicia, desapareceu. Sí, xa. Desapareceu como... Pero iso non pode ser pretexto para a desaparición das exposicións. Entón, a pregunta é moi concreta. Que é o que está sucedendo? Que é o que está acontecendo? Que a iniciativa privada ora é menos creativa ou máis ben será que a administración está un pouco en baixa con este tipo de cousas? Cal é a túa reflexión sobre isto? Que a administración está en baixa. Sí, que non promove... No caso, digamos, da administración autonómica, eu creo que os esforzos, digamos, os diñeiros e os recursos se están centrando fundamentalmente na Cidade da Cultura. É dicir, o feito, polo que eu sei, que, por exemplo, desaparecer unha sala de exposicións importante, como era a Casa da Parra, situada nun espacio céntrico da cidade, porque un dos problemas fundamentais, entre outros moitos que ten a Cidade da Cultura, é o lugar onde está. É dicir, entre que o que decía, creo que dixe unha frase final, é dicir, que eu creo que un equipamento, aparte do presuposto, digamos, fora de cobertura, de todos os problemas que hubo, incluso chegando a unha moción parlamentaria, do goberno bipartito e demais, pero creo que está fora do seu tempo. Non ten sentido facer iso. Ningún. Concordo 100%. Absolutamente. Pero poderíamos falar moitísimo máis, non? Pero creo que, digamos que os esforzos presupuestarios, económicos da Xunta, eu creo que están, é dicir, centrados en poñer en valor ese macro espacio que é a Cidade da Cultura, non? De aí a desaparición de tal, ou, por exemplo, a reducción de recursos. Eu estive onte en unha mesa redonda tamén no CEGAC, no Centro Galego de Arte Contemporánea, estuvimos falando alrededor do tema da colección, non? Pero, por exemplo, o director, unha das cousas que repite casi como un mantra é a reducción, non solamente presupuestaria, sino a reducción prácticamente drástica que ten de persoal, a extremos de que, se antes tiña, un pouco na liña de comentaba Marcos, en Ferrol, se antes tiña un persoal fixo de 5 ou 6 persoas, ahora tiene 3, es decir, prácticamente o 50%. ¿Eso qué significa? Es decir, que esos recursos económicos están centrados aí, non? Porque, claro, vamos a poñer un exemplo un pouco burdo, é unha maquinaria que hai que botarlle moito lume para que funcione. Porque, claro, vamos a ver, se ti fas unha exposición na Casa da Parra ou fas unha exposición no Museo de Peregrinacións, tens un espacio pequeno, entre comillas, pero se ti tes que cubrir programación en 3 salas de exposiciones no Museo de Gallás de 10.000 metros cuadrados,
que cada vez que producen unha exposición cambian a estructura, es decir, cambian porque, é dicir, Eichmann fixo un proxecto sobre o papel que te pode gustar máis ou menos, a mí personalmente non me gusta, pero bueno, pero despois a práctica do día a día é terrible porque esas salas de exposiciones hai que crear unha infraestructura propia para cada montaxe. Iso é un pastizal. Entón, claro, non hai recursos. Penso que quizá o tema vaya por aí, en canto ao que é a administración autonómica, non? E non hai ninguén na Xunta que teña a capacidade mental suficiente para darse conta de que eso tamén se pode, en fin, facer, non centrar todo na Casa da Cultura, digo na Cidade da Cultura, revolver un pouco a infraestructura que había antes, o sea, para facelo máis popular. Eu non quero ser abogado do diablo, pero ao final que faz con eses espacios? Os pechas. Es decir, eu penso, vamos a ver, creo que en su momento hubo unha polémica, que, bueno, creo que tamén preguntaronme e tal. A mí, o sea, penso que era máis caro, é dicir, cargárselo, é dicir, quitarle o uso a todo eso e paralizar que poñerlo en marcha. É dicir, eu creo que eso é unha barbaridade. Sí. Se vexa desde todo o punto de vista. Sí. E sobre todo, vamos ver, o que non ten sentido que no ano 2001 se plantese facer eso. Porque, ademais, facer o Gran Arquivo de Galicia, facer a Gran Biblioteca de Galicia, que tes que desvestir todos os arquivos para levar o arquivo ali. É dicir, eso non ten sentido ningún. É unha centralización que non ten sentido ninguno. Bueno, todos sabemos que foi un tema político, porque se fixo, etcétera, etcétera. Pero desde o punto de vista, digamos, práctico e estrutural, a mí me parece unha auténtica aberración. É lo menos sostenible, lo menos práctico que pode haber. Sobre todo nun momento que estamos, porque claro, unha das últimas diapositivas que eu poñía era un pouco este futuro de todas estas infraestructuras, non? Entón, vamos a ver, aquí hubo unha crise financiera no ano 2008 que, como vimos, influiu enormemente no mundo da cultura, no mundo das artes plásticas, no mundo das infraestructuras, bueno, as caixas, toda a Fundación Caixa Galiza na que eu traballaba, prácticamente se veio abaixo como Caixa Nova, por esa crise financiera, a Fundación Barrié, pero outras moitas, o mesmo MAC foi, digamos, víctima desa situación. Pero despois está 2020 coa pandemia, e iso produciu un corte tamén tremendo nos museos, nas coleccións, nas institucións, que eu creo que, bueno, de feito, nesta mesma, bueno, no Consello, fai, creo que nos 15 días, hubo un debate sobre o futuro dos museos tras a pandemia, non? E isto é un tema que está aí, é dicir, que hai que ver como se pode ser máis sostible e como se pode chegar ao público con menos recursos económicos. O que non se pode pensar é que podemos traballar na produción de exposiciones, na produción, digamos, dentro do ámbito das artes plásticas, con os mesmos presupostos e os mesmos recursos que traballábamos. E dai, precisamente, está o tema, por exemplo, no Reina Sofía, no CEGAG, noutros tal, de tirar das coleccións como un elemento importante para poder traballar. Ahora, a miña opinión, no caso da Xunta e de todo iso, a mí me parece unha aberración. De feito, eu lle preguntei directamente a Anxo Lorenzo que por que pechaban a... Bueno, porque me deu unha explicación un pouco como algo referido ao alquiler do espacio e tal, pero bueno, creo que iso é unha tontería. Pero bueno. Tamén para... Sí, nada, tamén moi breve, moi breve. Vamos a ver, a carencia de expertos. Vamos a ver, eu teño unha tema que xa expuxen na conferencia anterior que houve o mes pasado tamén deste ciclo, que é respecto á avaliación do patrimonio cultural galego. É unha pregunta despois dun traballo tan ben exposto e tan completo como o teu, polo que escoitamos. Eu fagoche esta pregunta que ninguén me supo, escapou, ou é por descoñecemento seguramente, contestar. É tan difícil facer unha avaliación, considerando, evidentemente, a grandiosidade do proxecto, de facer realmente unha avaliación económica, material, do patrimonio galego? Xa sei que é unha cousa moi grande. Evidentemente, tamén, unhas avaliacións moi temporais, porque o patrimonio cambia facilmente, non? Pero, bueno, para ter unha base. Porque a mí unha das cousas que me chama é que ese dato parece que non existe, curiosamente.
Pero creo que non entendí moi ben a pregunta. A avaliación de todo... Económica, material que significa, do patrimonio cultural galego. Que significa a avaliación económica do patrimonio? Pois 400.500 millóns de euros. Canto vale o patrimonio galego? Actual. Unha estimación da valoración, non de avaliación, de valoración económica de todo o patrimonio. Exacto. É tan difícil de facer eso? Eu creo que é imposible. Imposible. Bueno, non sei, ten razón vostede, é un proxecto xigantesco que eu non sei se eso... E en todo caso, un pouco, bueno, para que? Os anglosaxóns fan algo, este tipo de cuestións, bueno, fan outras. Vamos a ver. Fan outras. A verdade é que Cunqueiro contaba unha anécdota nun dos seus contos dun emperador da China que tiña un xógrafo moi bon e tal, e pideulle un mapa moi detallado da China, pero moi detallado. E o xógrafo puxose a traballar e cando non chegara a mitad morreu o emperador. Facer unha avaliación do patrimonio cultural galego pois debe levar anos, non? E cando acabes, quizá xa aquelo para que o facías non é adecuado. Non, porque pode ser moitas cosas cambiantes, pero bueno. A pregunta é tan inviable o proxecto? E ademais é unha cuestión de... Non, a cuestión non é inviable, home, que técnicamente é viable. A cuestión é para que. Claro, para que? Pois moi sencillo. Non sencillo non, é moi complicado. Bueno, Bueno. E ademais, cando, digamos, temos unhas carencias absolutas, o sea, non investigamos o máis básico e baratiño e que simplemente, digamos, me parece un pouco, podría ser un pouco quijotil, o sea, de repente, pero pendular, non facemos nada, pero ahora vamos a facer o estudio máis ambicioso de Europa. Disculpe, pero non acepto esa calificación. Non acepto porque ten un matiz claramente ofensivo, co que estou preguntando. Para min é un tema moi importante. Pois non o pretendía, disculpe. Serei o único que o teña, pero non se pode... Sí, pois disculpe, non pretendía. Rebaixar o tema. Queda feita a petición. Gago? Sí, inicialmente era unha pregunta dirixida a Rosario por algo que estuvimos falando antes e que me gustaría que aprofundara, pero a verdade é que me dou conta que realmente tamén a podo plantexar ou polo menos colateralmente tamén a Marcos, que ten que ver con, digamos, a vosa visión alrededor da evolución, é dicir, durante estes 40 anos vos presentaxedes de maneiras distintas, pois, a creación de equipamentos que tiveron unha programación, polo tanto que se relacionaron cun público, cunha audiencia, con uns posibles consumidores e que ten un impacto dese tipo, non? Entón, inicialmente a miña idea era preguntarlle a Rosario alrededor do impacto da programación de arte contemporánea e digamos, na formación do público, na formación da cidadanía e un pouco unha valoración de que sucedeu ao longo destes 40 anos alrededor dese tipo de cuestións, é dicir, si podemos percibir cambios na cidadanía, cambios no seu consumo, na súa formación en arte contemporánea e na súa relación con estes espazos e con estes centros. É dicir, en que medida tamén cambiou o público en Galicia a partir destas políticas culturais de equipamentos, de mostras, etc. Pero é trasladable tamén a Marcos, é dicir, en ese sentido. É dicir, si as políticas culturais estuveron orientadas dunha forma determinada, cal é o impacto que tiveron? E isto ven por dúas cousas. Unha, por exemplo, o que temos o que a veces cando falas con escritores veteranos, é dicir, que falan de como de alguma forma o número de libros en galego pois descendeu ao longo de todo ese tempo e estamos falando de 40 anos pois con, digamos, con un certo soporte da literatura galega, do libro galego, que pode ser maior ou peor, pero non existía antes e, sen embargo, digamos, se produciu un certo retroceso, digamos, no número de lectores e da literatura, non? Entonces, quería preguntaros por eso, é dicir, polo impacto de todas estas políticas nos diferentes públicos culturais e de alguma forma si se transformou tedes percepción de que se producise unha evolución nesa relación do público. E só digo, poño un último exemplo, que non teño datos para isto, Marcos, porque eu creo que non existen, pero é na relación co mundo do patrimonio cultural. Cando falas con profesionais da xestión do patrimonio cultural, por exemplo, eles notan unha evolución como moi clara nos últimos 10 ou 15 anos na relación do público co patrimonio cultural. É dicir, hai moitísimo, funciona moitísimo neste momento, é dicir, todo o que son actividades vinculadas ao mundo do patrimonio, non sei tanto si nas visitas, digamos, por libre, pero todo o que son accións vinculadas ao patrimonio, e hai un boom nos últimos anos que de alguma forma se debe de ver, ou non teño outra explicación posible, quero dicir,
a un traballo de moitísimo tempo, máis ou menos disperso, pero que está aí. Entonces, hai sectores nos que sí que se aprecia unha evolución que ten que ver coa asistencia de equipamentos, de publicacións, de edicións, etc. Quería preguntarvos a Rosario especificamente pola arte contemporánea, e a Marcos, pois, dunha forma un pouco máis global, se cadra pola industria cultural ou polos produtos que teñen que ver con ela. Bueno, respondo eu despois da... A ver, eu creo que, a ver, efectivamente, todo este traballo de infraestructuras, de programación, de creación de colecciones, ha influído en que xa un público fidelizado, vamos chamarlo de alguna maneira, aficionado e formado, todo isto entre comillas, hacia a creación plástica contemporánea. Evidentemente, hai moitos factores que ti podes incidir, e ti que ves do mundo da comunicación, digamos, para conducir todo iso, non? Hai moitos factores, é dicir, que se ti fas unha produción de unha exposición de un artista determinado, fas unha política de comunicación utilizando publicidade, medios, etc., e fas chegar eso, evidentemente estás ampliando o público que vai a ir. É dicir, un pouco casi como se creas a necesidade. Vale. É dicir, aunque ese público potencial poda coñecer pouco ou nada ese produto que ti lle estás vendendo. Pero evidentemente ha creado. Pero bueno, eu penso que en Galicia é fora de Galicia. É dicir, estamos falando de un país que no ano 86, é dicir, cando se iniciou Reina Sofía, estamos absolutamente fora dos circuitos culturais, non? É dicir, o Reina funciona como ese gran catalizador de modernidade. Eu recordo unhas exposicións dos anos 90. Se o traes a Galicia, exactamente igual. É dicir, pudimos ver exposicións de grandes artistas como Voltansky, no CEGAC, ou, bueno, recordo cando estaba na Fundación, traer a Frida Kahlo, que tuvimos 125.000 persoas en aquela exposición. Eu creo que un porcentaxe moi amplio daquela xente que foi a ver a exposición de Frida Kahlo nin a coñecía. Pero, bueno, hubo detrás todo o mundo de marketing, de poñer en valor todo aquilo. Es decir, que ás veces os produtos crean as necesidades. Pero, eu creo que non é ni comparable. É dicir, cas posibilidades que podemos ter agora de ver e de apreciar e de facerlo. E, ao fin e al cabo, como todos sabemos, toda esa cultura artística, toda a cultura expositiva se está convirtiendo tamén en un elemento de turismo cultural importante, non? É dicir, en Galicia e fora de Galicia. Con o cual, creo que as diferencias son ostensibles. Outra cosa, despois, podríamos falar o rechazo que pode haber de certos ámbitos de arte contemporáneo, de certos artistas, de certos movimentos, si deso hai que facelo de outra maneira para chegar ao público. Eso xa poderíamos entrar en cuestiones máis de matiz, non? Que eu creo que aí, por exemplo, en moitos casos, se pensa a veces que esos produtos que estamos creando ou que traballamos neles os creamos solamente para ser vistos desde os nosos, digamos, círculo de próximos amigos ou coñecidos ou persoas que nos poden valorar e criticar o que facemos e non pensamos no público, non? O sea, no público hai que pensar sempre. É fundamental, porque o que estamos traballando é para eles. Pero bueno, non sei se contestei un pouco a túa pregunta. Marcos, por favor. Sí. Bueno, eu creo que para ser realista, digamos, sin querer ser demasiado enfático, digamos, sobreadxetivar, creo que sendo realista e o máis neutro posible, eu creo que, en xeral, con honrosísimas excepcións, as políticas culturais en Galicia están subdesenvolvidas. Me preguntaría cales son os obxectivos das políticas culturais. Hai documentos onde estean explicitados de queremos chegar a isto ou queremos, dicir, ou que partan dunha diagnose previa, non? De temos unhas tasas de lectura X e queremos incrementalas e para iso imos a desenvolver unha serie despregar unha serie de estrategias e que cada unha delas vai a ter estas accións e imos ter este orzamento e no tempo vamos. Eso prácticamente non o vexo. Entón, pero si falamos dos obxectivos clásicos que non nos din as políticas culturais galegas, nos di a literatura internacional sobre políticas culturais, por exemplo, se di, isto eu creo que Xavier Grefe en Francia, que é un dos analistas das demandas culturais, se di que todo este
política cultural consistente en poner artistas diante dun público, es decir, la democratización, o sea, levar la alta cultura alí a cada recuncho de tal, porque isto nos axudará a crear públicos, crear novos públicos, bueno, que teñan o dereito de acceso e isto nos servirá para crear públicos. O que nos di análise comparada en Europa é que fracasou. Eso non se conseguiu incrementar os consumos culturais ou o número de persoas que pasan a ser público da cultura. Se o obxectivo non é que a xente vai aos espectáculos, sino que faga cultura, é dicir, que a xente toque un instrumento, que a xente escriba, que a xente lea, que a xente, etc. Entón, aí o que vemos nas estatísticas, por menos en Galicia, é que isto leva moitos anos estancado. Más ou menos un 7-8% da poboación escribe, un non sei que porcentaxe fai fotografía, máis ou menos isto leva estancado, pero bueno, me temo que non hai políticas culturais aquí que teñan ese objetivo de incrementar as prácticas culturais da cidadanía, o sea, que a cidadanía non só consuma cultura, sino que faga cultura, non? O sea, que sexa un elemento máis das súas vidas. O que creo é que cambiaron, o que puido suceder é cambiar os soportes das prácticas culturais, de prácticas culturais comunitarias, onde a xente sabía cantar e bailar, pasamos a que che dan un curso no centro cívico ou no centro sociocultural ou sigues un tutorial polo móvil. O sea, pero non sei se incrementaron as prácticas culturais. O que vexo nas estatísticas é que está estancado. Se o teu obxectivo de política cultural era crear tecido empresarial da cultura, bueno, pois o que estamos vendo é, bueno, vale, sí, se crearon empresas, pero cada vez máis depauperadas, empresas que teñen moi pouca marxe de manobra e que, desde logo, teñen unha dimensión tan pequeniña que non poden acometer proxectos de certa dimensión, nin proxectarse no exterior, nin tal. Se ti o que queres, digamos, o que buscabas é a proxección exterior da cultura galega, acabamos de ver o dato desolador. O sea, 5 millóns de euros ao ano de exportación, polo menos ata 2015, non? Entón, polo tanto, o sea, recapitulando, primeiro, non se sabe que políticas son esas, non está explicitado en ninguna parte cales son os obxectivos das políticas, pero se fose algúns destes que acabo de mencionar, pois isto non é un problema de Galicia nin do Estado español, parece que esta cuestión de incrementar os públicos parece que é unha estrategia que non funcionou, desde Malgó ata hoxe non funciona, eso haberá que repensar como que se está facendo, se é no caso das prácticas parece que permanecen estables, se a creación de tecido empresarial parece tal, etcétera, bueno, e a proxección exterior da cultura galega. Depois, tamén se fala a veces como obxectivo o impacto económico das actividades culturais. Isto vai vir moita xente de fora e vai encher os restaurantes aquí e isto para do centro e isto va a ser... Vale, normalmente os economistas da cultura anglosaxóns que traballan con diferentes metodoloxías, métodos de valoración contingente, diferentes métodos para ver o impacto económico de tal, o que veñen dicindo é que, a ver, la mitad de la mitad. O sea, que aquí na literatura se exagerou un montón porque había que vender, que é moi importante el gasto en cultura, porque, e iso ten un efecto multiplicador, porque os políticos é o que querían escoitar. Digamos, adaptamos o discurso, no, pero a cultura é importante, non só polos valores espirituais ou por o enriquecemento persoal, é que a cultura é importantísima como motor de desenvolvemento económico, non? Isto se vendeu nos 90, nos 2000, e o que din os economistas da cultura, xa digo, sobre australianos, británicos e tal, é que, bueno, non ten tanto peso, non? Sí, bueno, quería... Se me permite facer un apunte breviño final, non? Ou dous apuntes. Un é que vin bastante conexión, curiosamente, entre as dúas intervencións, pero por os efectos que teñen, non polo que digades, non? E é que esta insistencia nos equipamentos dos centros de arte podríamos poner en relación co exceso de ladrillo que denunciou Marcos, non? Porque no fondo sí, pero no fondo non hai aquí, sobre todo no mundo da arte, un excesivo protagonismo do arquitecto frente aos artistas. Absolutamente.
E non é só... Absolutamente. Non sería susceptible de ser repensado neste edificio, porque para que queremos ver un lugar? É importante o Museo de Mérida polo que contén ou porque o fixo un Moneo? Xa sei que é unha pregunta complicada. Quen dice eso? Pois a propia cidade da cultura ou moitas outras cousas. Os museos... Pero espera, que non acabei. Entón, que aquí hai este sesgo hacia o ladrillo que ten que ver cos contenedores da cultura que me parece que é estéticamente moi importante, pero que no fondo deixan disminuídos os artistas, os creadores. O sea, que os grandes protagonistas son os arquitectos. Cual me parece parcialmente ben, pero hai que saber. Segundo, é que hai unha cousa que me parece moi importante, esta distinción entre democratización e democracia. Pero a explicación non me convence. Por qué? Porque hoxe xustamente a cultura, e moitas outras cousas, ten unha multiplicidade de creadores e de actores que non os computamos. Todo o mundo que está facendo unha intervención en Twitter ou que fai podcast ou o que sexa, el cree que está creando cultura. El cree, ou ela cree. E isto, que é o que sucede? Que está se impoñendo unha práctica na sociedade actual que creo que algúns sociólogos da cultura xa están advertindo que agora todo se convirte en construir o consumidor cultural como un cliente con independencia do que tú lle ofreces. Entón, esa idea de que faigamos unha gran obra de teatro, unha gran película, un gran libro e que lle presentemos ao público e que o público, que ben. Ahora, todo o mundo ten autoridade para poder facer cultura por si mesmo. E se ríe bastante do que todos estes métodos tradicionais eran os soportes con que se utilizaban, e que se siguen utilizando. Digamos, un libro, un cuadro. A desprecio que hai agora hasta polos museos, que é bastante alarmante, pois a mí me parece que está revelando este cambio de paradigma, de que todo se xoga fora dos lugares que estamos considerando. Temos alternativa para eso? Non o sei. Necesitamos que repensarlo? Pois sí. Mira, no último Premio Nacional de Cultura de España foi premiado porque estaba todo xurado tamén, quedei satisfeito con ese premio, un texto de Antonio Monegal, un catedrático de teoría de literatura da Pompeu de Barcelona. Fala de temas de cultura e dice como el aire que respiramos. A cultura necesitámola, pero o que pasa é que non somos capaces de encaixar o que nós necesitamos, ou queremos necesitar, co que nos ofrece. E pois hai outra cuestión, que que decimos que é a cultura? Porque se identificamos cultura só cas disciplinas artísticas, é unha visión moi decimonónica, correcto? Artes, podía ser. Artes. Artes sería máis global, artes, concepto artes. Pero, por exemplo, que son moi pesado, por sempre que falo, cito, hai unha enquisa do Instituto de Cultura de Barcelona sobre participación e necesidades culturais en Barcelona, que é unha absoluta maravilla, o sea, para que nos gusta este campo é revolucionaria, e que eu creo que debería influir en que se cambiasen as estatísticas culturais. Porque, claro, fai unha cuestión antropolóxica que en vez de decirle a xente o que é a cultura, lle pregunta a xente que é para ti cultura, non? Entón, fai un listado de posibles prácticas culturais que non teñen que ver con ir a un museo, que significa pasear, ver a cidade, ou ir a xogar un xogo con uns amigos, ou non sei, o sea, prácticas que lle resultan enriquecedoras, interesantes, e que lle, bueno, é un estudo, digamos, moi interesante, porque amplía o espectro do que se pode considerar unha práctica cultural de forma moi ampla. Vamos fora, digamos, desta, xa digo, cousa decimonónica de escribir un libro, hacer un concierto, eses formatos estancos, estritos e tal. É unha visión desde as clases populares, digamos, que non responde, digamos, ese elitismo tal. É moi interesante, por exemplo, se lle preguntaban ás persoas cales son os espazos culturais de referencia para ti máis importantes, e entón, eu creo que o primeiro era o centro sociocultural, o centro cívico, o segundo era a praza do barrio, o terceiro, non sei, era como o sétimo, debía ser o teatro, o octavo a la biblioteca, el noveno el auditorio. O sea, era unha cura de humildade tamén, para quen traballamos en cultura, fantástico. Pero a praza é isto, Como? A praza é isto. Exactamente. No, claro,
hai moitas cousas. Que eu creo que ese é o gran reto, é dicir que É dicir, que esa praza, eu estou de acordo, eu son antigo, quero dicir, que fun educado nesa cultura, e por tanto, un libro, unha praza pública, unha biblioteca, todo isto para min iso son os contenedos de cultura. Pero hoxe non sei se eso se pode predicar na sociedade occidental, incluso non occidental. Porque tú ves que están ali en Gaza, aparte do que están sufrindo, o que hai é isto. Non se ven outras cousas. E isto é o que os salva, ou persigue, ou molesta, ou tal. En fin, que non sei se... Bueno, vos que sodes máis novos que a mí, eu xa podo falar así un pouco con distancia de idade, podedes, creo que encauzar isto un pouco millor, non? Porque creo que estamos usando conceptos que non encaixan co que está pasando. Dame impresión. Pero non son o máis indicado para falar de eso. Hai un detalle con eso, non quero enredar, pero que estes días falando con escritores, unha cousa que se comenta moito no mundo dos escritores galegos é que, por exemplo, en Galicia hubo, igual que un pouco que se quedara na arte contemporánea, un momento, a mellor Ramón Villares saberá máis desto, pero hubo un momento nos anos 80 moi vinculados á construcción de autonomía no que a literatura se convertiu un pouco tamén como unha das emblemas da cultura nacional. É dicir, viña de antes, era barata, había grandes figuras, quero dicir, foi aí, non? Algo que hoxe en día tampouco ocupa ese mesmo rol. Se catra algo parecido que pasou ca arte contemporánea nos 90, é dicir, que foi necesario nun momento determinado para revestir o poder e que iso desapareceu. E falando con moitos escritores veteranos que hoxe en día estarán pois alrededor dos 60, 60 poucos anos ou así, a cifra de abandono deses escritores de produción literaria nun momento no que estarían nunhas condicións moi interesantes para escribir pola súa idade, polo que teñen vivido, as cifras de abandono deses escritores na literatura galega é brutal. É dicir, é brutal. E en parte, cando falas con eles, é porque sinten que o que van a escribir non teñen impacto. Non vai ter un impacto, unha repercusión, porque e isto é polos dos motivos. Unha, supoño que pola caída do número de lectores, pero outra, porque tamén o propio rol da literatura nese sistema cultural reduciuse, descendeu notablemente, non? E supoño que ese tipo de cuestións son as que se están tamén reconfigurando, como se teñen que abordar. Non me conforta nada o que dices, pero estou de acordo en todo o que dices. Sí, tamén. Pero non me, quero dicir que non me rebelo un pouco contra ese panorama. Claro. Pero ollo, porque a xente sigue lendo moito. O problema é que pero fruto de que lean moito. Pero de outra forma, Sí, o problema é que cando dicimos de outra forma nos podemos quedar como confortados, dicindo como outra forma sabemos que non é moi verdad. Quero dicir que sí, que leen de outra forma, pero non é o mesmo tipo de acto, nin o mesmo tipo de proceso, é outro tipo de lectura, non ni mellor nin peor. Bueno, pero o hábito o fan, Sí, non van a cine, pero sí. ven a series da televisión, a lectura claro que plataformas. é, porque ele está facendo todos os días, na pantalla lese todos os días. Sí, pero son non é lecturas- exactamente o mesmo tipo de Son proceso. lecturas sincopadas e furtivas e fragmentadas. Non teñen continuidade, van cambiando constantemente. É como dun insecto que está constantemente pasando dunha cousa a outra. Sí, pero, por exemplo, na cultura galega non estamos ofrecendo esas lecturas sincopadas, a pesar de que neste momento hai unha canteira de público brutal. Eu sei vendo que falo. É dicir, porque algunha vez teño falado con Marcos, é dicir, falamos de un alcance de persoas que, salvo que Elon Musk nos este mentindo, que tamén pode ser, é dicir, son uns alcances de persoas insospeitados antes. Pero tampouco estamos cubrindo eses espazos. Consideras sectores de idade tamén Sí, sí, porque ademais, máis ou menos, por sorte ou por desgracia, sabémoslo. Porque como están moi segmentados por produtos, Facebook, Twitter, están tan marcados por xeneracións que de alguma forma sabemos un pouco de incidencia en cada un deles. E claro, pero estamos falando de moitísima xente e non teño moi claro que estemos respondendo, que teñamos capacidade para, incluso a veces para entenderlo, non? Como abordar a creación cultural en ese mundo. É dicir, porque eu tampouco creo que teñamos que renunciar ás disciplinas clásicas e aos espacios clásicos, porque son moi importantes e porque son os que construen solemnidade tamén para todo ese público e construen. Entón, o problema é o equilibrio en este momento, porque sí que hai un cambio cultural e eu creo que nos últimos 10 anos isto se acelerou moitísimo en ese sentido, moito máis do que esperábamos, pero claro, non deberíamos renunciar
sería mala idea renunciar aos formatos clásicos de cultura. Sería mala idea, pero bueno. Pero non está na nosa man renunciar ou non. Xa. Está, en tal caso, está na nosa man adaptarnos dunha forma ou doutra. O integramos. O integrar, pero xa non estou en contra de integrarnos. O integramos. Estou en contra, pero quero decir que non está na nosa Bueno, non man. necesariamente. Non O que os necesariamente. Depende artefactos como culturais integres. siguen sendo moi importantes. Quero dicir, teñen unha tradición moi consolidada e funciona. A cuestión é que boa parte da atención está tamén noutros lugares. Pero é unha atención importante, influinte e con capacidade de chegar a moito. Bueno, a presidenta está, quere que, como é o último foro, non sei se quere decir algunhas palabras. Non deixo nada, non? Está reunida, por entonces deixámosla reunida. Eu quería que podía decir unhas palabras de despedida a presidenta, pero se non pode ser, non pode. De modo que eu creo que pasamos xa media hora do horario previsto. Tú tens que coller o tren, non? No, pero ainda tengo tempo. Bueno, entón deixamos a cousa aquí, porque creo que foi un día moi intenso, inesperadamente intenso, con terremoto incluído. Con terremoto. 3 con 3? Son 3. No, que se Non moveu está mal. isto, Non está mal, non? Non está mal. É dicir que o único que, bueno, non vou a lamentar que non haxa máis público, porque iso é o que sempre ocurra, respecto dos feligreses, non? De modo que, moitas gracias a todos, especialmente aos ponentes, e aquí concluyen os foros de pensar o mundo desde Galicia. Pois moitas gracias.